Chega o último paso para montar a nosa autoestrada musical. Lembrades que a primeira parte da nosa autoestrada fora programar o seguelíneas que temos aquí. Se non o tedes aquí aberto e o tedes guardado noutro documento, simplemente abrides o documento onde tedes guardado o seguelíneas. O seguinte paso que fixemos foi programar o display para saber cal era a cantidade de vermello, verde e azul que tiñan cada unha das cores. Esa segunda programación non a necesitamos neste momento porque xa a temos aquí integrada. E o terceiro paso que fixemos foi crear as variables e poñer o rango de cores nos que variaban os cores RGB para que o sensor de cor, cando detectase esas cores, tocase unha nota musical. Con esas partes feitas, agora o único que temos que facer é coller a programación que fixemos para as cores, sacamos o por sempre porque xa o temos aquí e simplemente arrastramos isto debaixo dos siguelíneas para que todo quede dentro do bloque de por sempre. E unha vez que o temos aquí configurado, xa temos a nosa programación enteira da autoestrada musical. Agora simplemente hai que poñela a funcionar.